¿Estás bien ahí? ¿Y quieres salimos? Nada, nada, bien. No, porque después voy para ese lado. Ahí. No, no, es internet. O audio está. Por eso se corta, parece que no hay audio, pero...
tardes a todos e a todas neste pequeno recuncho xe aquí en Ourense do que é Barbanza, do que é Arousa Norte, a nosa mancomunidade. Quen a quera conocer está constituída polos concellos de Ribeira, A Pobra, Boiro e Rianxo, bañada por esa mar da ría de Arousa. É unha comarca que ides a encontrar todo o que o turista en Galicia está buscando. Se que buscades en natureza, podedes encontrar a única comarca de Galicia que ten un parque natural e un parque nacional. Pero hoxe estamos falando de gastronomía, e a gastronomía compónse pois de dúas cuestións principais. A primeira, ter bons cociñeiros. Hoxe temos un exemplo, Francisco Lampón, que é o cociñeiro do restaurante Sisal da Pobra do Caramiñal, pero temos outros moitos exemplos, incluso de cociñeiros que temos exportados por medio mundo, como pode ser Iñaki Rital ou como poden ser outros. E o segundo dos componentes para que, a parte de un bo cociñeiro, nos salga un bo plato, é ter un bo produto. E se estamos falando do mar, podedes pensar o que vos veña á cabeza. Desde un percebe, unha ameixa, unha centola, unha nécora, non encontraredes ningún solo marisco, crustáceo ou peixe que se venda en Galicia que non exista na nosa comarca. Non en vano, a comarca da Arousa Norte é a primeira potencia mundial de mexillón, con portos como de Cabo de Cruz, Pobra, mismo a Guiño Ribeira, é dicir, dentro dese gran emporio que é a Ría de Arousa. Arousa Norte, dentro de Europa, é a primeira potencia tamén en conservas, empresas senlleiras que calqueira de ustedes cando toman unha conserva tanto de marca como de marca blanca, seguro que vai a salir tamén de Barbanza, de Arousa Norte. E por último, Arousa Norte ten o porto ou os portos pesqueiros máis importantes de Europa do que é en peixe fresco. Máis de 40.000 toneladas ano de peixe que é do día. Polo tanto, seguramente hoxe van a encontrar todos os componentes para poder visitar Barbanza e para poder en estes 4 concellos poñer o seu estómago a disposición de cociñeiros tan importantes como Francisco. Así que deixo a todos precisamente con este show cooking e o que é a degustación de produtos basicamente de Barbanza da Arousa Norte. Moitas gracias. Ahora sí, ¿no? Ya puedes. ¿No tienes el teléfono encendido o algo? Puedes hacer el teléfono. Ponlo en el otro lado. Si pones con el teléfono, pon el teléfono porque se va a poner con... Lo llevamos para atrás y ya está. Vale. Ahora sí, ¿no? No. ¿Alguien? ¿Habla? Están funcionando los dos, ¿verdad? Vale, lo bajamos. ¿Habla ahí? Vale, ahora parece que sí, ¿no? Boas tardes, gracias, son Fran Lampón, veño a colaborar ca Mancomunidade de Arousa Norte, como ben falaba o alcalde de Ribeira, e vamos facer unha ruta polos 4 concellos que a compoñen con 4 produtos identificativos
do que sería a comarca, non? Vamos a traballar cunha xouba de Rianxo, unha mesa da Puebla, mexillón de Cabo de Cruz e xarda de Ribeira. Temos así unha proposta entre tradicional e un poquinho diferente. Esperemos que este de vosso agrado. Nada, tamén vos presento a José, que me vai a acompañar e vamos a empezar, a ver se nos deixa o micrófono. O primeiro plato que... Sigo? Vale, non contábamos con esta visita. Xa nos trouxestes o material a mañá, non se esperaba ver aquí agora. Xa falaches de mí? No, por hora ainda non, creo que te presentas solo, non? Sí, eu son Manolo, veño de Rianxo, non sei se me escoitas. Escoita nada. Espera, ahora sí. Son Manolo, veño de Rianxo, teño que dicir que nada porque aquí podría ser se non fora por mí. Es que non todo, vale? Todo. As xoubas, a xarda, a meixa non porque non me gusta sachar, pero o mexillón sí, vale? Entón, que máis vos podo dicir? A ver, hai xente de fora aquí, xente que non me entenda, portugueses, hai algún portugués? Non? Español? De Zamora? Tampouco? Moi ben, veña, Fran, continúa. Vale, como comentábamos antes, vamos a facer 4 elaboracións e vamos a empezar con unha xouba de Rianxo. Xouba de Rianxo, pequena onte, mima, daba pena levala ao caldeiro. Os ollos que puña a xouba, atrás. E, bueno, non sei se ti coñecerás como mariñeiro experto, din os vellos mariñeiros que hai dous tipos de xoubo, sardiña, un serían os do axexo e outros os da lusada. E estas foron pescadas esta mañá, as da lusada. Dinse que son millores polo feito de que elas tamén fan as súas necesidades fisiológicas e pola noite descargan, entón son millores as da mañán. Entonces estas truxéstelas pola mañá. Miña nai a mala xouba chamáballe a xouba da beira. E non porque en Aveiro haxa mala xouba, senón porque quedaba moi lonxe, xa non era fresca, vale? Entón este é da lusada, moi ben. Da lusada, da mañá, pescada pola mañá. Ten mirada Ben, a elaboración que facemos con este plato é unha fritura moi sencilla, quitando tripa, con fariña milla, e por outra parte preparamos un escabeche cítrico, un escabeche con verduras, puerro, cebola morada e cenoura. Engadimos de caldo de peixe, tamén zumo de limón, lima, pomelo. Eso fervémoslo todo en conxunto e a hora de meter a xouba no escabeche esperaríamos, non, para non facer unha sobrecocción. E nada, estás me facendo a boca agua. teríamola xa preparada e nada, no montaje sería poñeríamos as xoubas. Lástima que non me gusta o peixe, só me gusta pescalo, pero comelo non, a vos gustamos o peixe a todos, non? Xa os puxeron viño, por certo, non? Sei viño, ben, falo vos do viño, porque como vou mariñeiro de viño entendo un pouco, non? Entón, o viño é dunha IXP, indicación xeográfica protegida, é un viño branco, un viño da terra, un viño da terra do Barbanza e Iria. Este dai, que tal? A vos, está no punto, mira a copiña como se empaña, está frío, Está bo. IXP, indicación xeográfica protegida do Barbanza e Iria. Adelle pouco que hai que comer, adelle pouco. Ben, aí estamos. Vale, aquí teríamos a xouba cun pouquiño do escabeche e as verduras e acabaríamola cunhas rodajas de lima e de naranxa que confitamos no escabeche, non? Ten o sabor cítrico, a corteza un sabor máis amargo e quedaríanos tamén o sabor do escabeche. Que barbaridade, que barbaridade. Se me costara o peixe comío. Veña. Aí está. Xa ten eles aí, mira. Eu ten, na lata de sardina. Ben en lata de conserva, porque non sei se o alcalde vos dixo antes, pero a zona do Barbanza é a zona máis importante de Europa en materia de conservas. Ali está, no Barbanza, está toda a conserva europea da boa. Xa vos falaron xa tamén do que é Arousa Norte, supoño, non? Porque é importante que xeográficamente nos situemos para poder degustar o produto do país. A ría de Arousa forma o río Ulla ao desembocar, non? Entón, te poste mirando para o mar e a esquerda está Vila García, Vilanova, todo eso. E o Bo está todo por arriba, vale? Boiro, Rianxo, Ribeira e a Pobra do Caramiño. De acordo?
estamos situados xa. Vale, a raíz que falas tamén das conserveiras, o feito de presentalo nunha latiña, que ser un pequeno homenaxe a todas esas traballadoras da conserva, mulleres bravas que fan un traballo excepcional e que non se lle dá tamén ese recoñecemento que deberían, non? Na comarca moitas das mulleres dedícanse a ese traballo, e noso pequeno homenaxe tamén a elas un plato de xogos en escabeche. Claro que sí, non é só pescar tamén, hai que conservar. Mira, vos non faledes, xa falo de vos, comede, así me gusta, moi ben. Parece que hai boas caras. Que? Vale, pois nada, o plato estaría aí, presentado, e antes, se queres probalo... Sacaxe foto, non é o peixe, non como Vale, pois, non é o peixe. madre mía. Pero bueno, igual, bueno, a ver, ao final do día igual lle meto dente, veña. Vale, seguimos entón, mentras vos comedes, vale, a continuación ahora vamos ir ca xarda, de Ribeira, non? Xarda de Ribeira, mima, é Unha delicatessen, un peixe que non ten ese recoñecemento, é un peixe moi noble e a verdad que hai bastantes problemas de pesca que non nos están deixando, bueno. Eu é que me emociono, só pensar na xarda, vais? Ben, Porque te mira así cos ollos cando que habla para bonitiña, arriba, verdad? Que bonitiña. dá pena meter ao caldeiro. Vale, pois contámosvos un pouquinho esta xarda, cando nos chega, nos desespiñamos, deslomamos, deixámosla en agua con xe uns 10-15 minutos, que conseguimos limpala das impurezas de restos de sangrado e que nos quede máis fino o sabor despois. Facemos un leve marinado con azúcar, sal, ralladuras de cítricos e deixámola dependendo da elaboración que lle queiramos dar, máis tempo ou menos. Se a deixamos 24 horas teríamos como unha xarda curada e aquí o tempo que lle demos a esta serían uns 20 minutos. Ten uns leves sabores cítricos, pero queremos preservar o que sería a textura fina. Sabe a peixe. Sabe a peixe, sí, indudablemente. Indudablemente. Por outro lado, elaboramos unha crema de apio nabo. Apio e nabo. Apio nabo, sí. Pois é unha mezcla. Apio bola é unha bola, é moi aromática, é moi fresca. E entonces pensamos que isto vai a poder... A potenciar. Sí, bueno, ou a mezclar sabores, quizáis, tamén. Variedad, que sería agora, non? Aí está. Vale. Veña, veña. Uah. Que barbaridade. Está boa. Sí, riquísima. Aí está. Xouviña, que xouviña é tú, máis xouve non hai. Parrocha tamén lle chaman na Coruña, pero eu sou máis de xouve. Vale. Tres puntiños da nosa crema de apio nabo. E entón agora colleríamos o que é a xarda. Facemos aí unha... Uns cortiños. E nada, vamos lle dar un... A ver se nos... Soplete. Soplete. Non veu, non? Cargado. Todo o mundo ten na casa soplete para... sei, para matanza, para... No, parece que non. Para soldar, para calquera cousa. Ese soplete non vale. Este é o Ese soplete. nada, non? Tiñamos que traer... Nada, bueno. Entonces, a terminación do plato seríamos darlle un sopletazo lixeiro para que vaya atemperado. Non necesitamos unha cocción elevada. A xarda é un peixe que se lle damos unha cocción excesiva non perderíamos todo o sabor que necesitamos. Entonces vamos a ver se aquí MacGyver nos pode botar un... Aí vai. Nada, un simple raspado, non? Para que cambien esos matices. Parece que está viva. Está viva. Se move, veches aí como se encolle. Vale, perfecto. Que produto, mi má. Agora poñeríamos a xarda aquí en riba para a presentación. Aí está. E terminaríamola ahora con dúas cousiñas máis. Temos aquí uns bastonciños de mazá Granny Smith que os motizamos con lima. Unha para que non se nos colla oxidación e outra para que lle dé ese punto ácido tamén. A mazá xa é ácida, entonces xogamos con outro tipo de acidez. Aí está. Poñeríamos para rematar. Que tal? Xa acabaste, estaba boa. Moi boa, moi boa. Deo viño que tal, ben? Temos aquí o adejeiro da pobra, non é? Aí está, o viño é deste señor. Cuidado, non falar mal, E por último, facemos un aceite de carbón, un aceite de brasas, porque emulamos como se a xarda fora feita na parrilla, non? Entón, un toque moi lixeiro para darlle ese puntiño. E nada, aquí teríamos, a ver, supoño que ahora o sacarán e
Xa está. Este sería a nosa xarda de ribeira con crema de apio nabo e mazá. Moi ben, moi ben, moi ben. Isto comes así tamén. Nada, moi lixeiro, sería un segundo aperitivo, non? Como despois da... O sea, o plato grande, os grandes ainda faltan. Os grandes ainda faltan, si, falta... O plato consistente ainda está por vir, Aí o tes. Aquí o temos, Sí, vale. Seguimos, esperamos a que yo saquen, non? Mellor, se queres Sí. contar algún conto que ti sabes, Non pois sei, teño entonces... que dicir porque me mandaron, e tamén porque eu sei que este menú é unha homenaxe, xa falando de homenaxes que falamos antes das homenaxes ás conserveiras, este menú é unha homenaxe ao camiño de Santiago, ao camiño da orixe, Sabedes que hai moitos camiños de Santiago, esquecedos, non valen para nada. O camiño francés, o inglés, todo eso non vale para nada. O camiño bo é o camiño do Barbanza, o que empeza en Corrubedo, se xunta en Padrón ao portugués e chega hasta Santiago, porque o apóstol desembarcou nunha balsa de pedra, nunha xangada de pedra en Corrubedo, non en Padrón. Desembarcou en Corrubedo, levámoslo hasta Padrón, e de Padrón levámoslo a Santiago. Este é o camiño da orixe. E todo este menú é unha homenaxe porque pasa polos sitios onde pasou o apóstol, de acordo? Ves, quanto aprendemos? Eu aprendi na entrada. Está ben, Veña. Vale, esa sería a idea, non? Empezar con platos máis lixeiros, non? Así que empezamos o camiño e terminaríamos cos platos que ahora Sí. vamos a seguir. Vamos comendo polo camiño. Seguimos xa? Sí, vai dando, Vale. e mentras saian xa, vai dando. Ben, agora temos outra proposta, iríamos ao mexillón de Cabo de Cruz. Cabo de Cruz, mima. Cabo de Cruz, entonces, De Brava no Cabo da Cruz. a elaboración deste plato sería un curry mariñeiro. Curry. Un curry, partindo da base dunha salsa mariñeira tradicional que pode levar cebola, viño blanco, pimentón. Pois añadimos o que sería un curry, non? A elaboración deste plato, empezamos facendo un sofrito con jengibre e allo, dorámolo ben, sin que colla excesivo color, e aí é cando añadimos unha pasta de curry, neste caso curry rojo. Compre bastante, cociñalo un pouco esa pasta, é bastante fuerte, e canto máis a cociñemos, máis aromas nos vai a soltar o plato. A lume lento, vexo, non? Así. Sí, en principio sí, Sí. sempre, mellor a pouquiño a pouco. Hai que ter tempo para cociñar. Vale, unha vez que temos a base esa do curry con jengibre, En todo o aire para aquí, Mima. entonces aí sí que empezaríamos a añadir eses momentos tradicionais da salsa. Añadimos cebola, añadimos pemento vermello tamén, seguimos guisando, añadimos un poquinho de viño blanco, non moi excesivo, e despois terminaríamos con leite de coco e cilantro picado, non? Ves que está que veñen uns aromas, non? Uns aromas. Cilantro, eso é. Cilantro non é non é do Barbanza, non o cilantro, non? Bueno, podemos telo tamén, Ben, pois, Vale. Aí está a sardiña, cuidado aí, Mima. Está me dando Que pena, ganas de comer peixe. Vaste facer tamén do lado do peixe, non? Vou acabar comendo peixe, xa cho dixo así. Hoxe non saio daqui sin probalo, veña. Vale, moi ben. entonces, unha vez que temos a salsa en marcha, deixaríamola que reducira un poquinho, que engordara, axúdanos a leite de coco tamén, non? A eso, é cando lle meteríamos xa o que sería o mexillón dentro. Vale, se a salsa é algo espesa, a propia auga que nos vai soltar o mexillón axudarános A que abra o... a que lixeire un pouco a salsa, non sou partidario de ningún espesante tipo fariñas de maíz, que sexa o máis natural posible a salsa. Nada, o tempiño que nos leve abrilo, 5 ou 6 minutos ou menos incluso, non? Nada, comendo na ou xarda. menos na xarda, preparámola. Bueno, faltan aí dúas Podemos ir persoas. poñéndolles. O bo faise esperar, 6, 8 persoas, aí está a xarda, mentre comedes a xarda, vaise facendo o mexillón. Xa que falábamos do camiño, ese quizás tamén é un plato viaxeiro, non? Entre unimos algo tradicional, Sí. como uns mexillóns a mariñeira, dándolle ese toque Vexo-te posto. oriental, Eso non? te me posto no tema da fusión. Da fusión, bueno, en Portugal usan moito cilantro tamén, é Aí raro está, que non vayas a algún sitio de Portugal a comer ou a cear e que non Ali chamanlle verde, o verde, directamente. non? Que tal, ben? Non que emocionado para a casa xa, non? Moi ben. Dan ganas. Estaba boa a xarda. Vale, perfecto. Mientras tanto aquí xa, Aí está o José mexillón. xa está preparando, non? Preparamos chunga, mexillón, tampouco, non? Mexillón, bueno, igual entramos por aí, Peña. O que pasa Sí, que non? sin viño non... Síntome así como desnudo, non? Vale, xa ves, non? A salsa
está empezando a lixeirar un poquinho Moi ben, máis, moi ben, non é moi tan bonita. non é tan gorda como antes. Isto todo vese desde arriba, que pasado. Impresionante. Aí o tes. E nada, un par de Entón, botamos minutinhos a máis. salsiña e despois o mexillón. Unha vez que abra, aquí sacaríamos o mexillón, salseamos e aquí neste caso tamén temos o mexillón xa aberto para adiantar un pouquiño o traballo. Mexillón de, isto é importante decir. Mexillón de Boiro, sería a terceira parada, non? Por Arousa Norte, xa Sí, estamos sí. Rianxo, Ribeira, ahora Estamos en Boiro estamos xa. en Boiro, sí. Bueno. Bien, xa Andamos. prácticamente os Aí temos estás, abertos, aí está abertos. este xa teríamos. Non deixar que abran moito, non, un pouquiño. Hai un E, susto, mira, non? Daban un sustiño de... ves a calidade do mexillón, gordiño, non... Que barbaridade. Aí temos o platiño xa dos mexillóns. Curry de mexillón. Sí, quizás un plato bastante picante, fuerte, Porque curry de forte. pero bueno, despois, si temos aí os viños estes que Sí. nos falaban, podríamos acompañalo, vale. Sí. Ben. De aquí non me vou sin probar o viño, por lo menos, Venga. Casi o teríamos, simplemente pasamos Ya, así, non verei, un poquinho non verei. que quede todo Sí. bonitiño. Tiñamos o cucharón, faltanos un cucharón, tiñamos por aquí. Tiñamos Aí vamos, entón, aquí. estamos xa no curry de De mexillón. mexillóns, curry mariñeiro, non? Curry mariñeiro. Isto comese moito nos barcos, Nos barcos, Máis fácil sí. facer o curry de peixe, isto... Eu estuve en moitísimo embarcado, moitísimo. Entonces, casi terminado. Muchísimo. Gran parte da miña vida foi o barco todo. Aí vai o cabezudo da Dorna, Eso, se mirades para atrás, aí vai o cabezudo da Dorna. Aí está, saluda. Bueno, non sei se pode saludar, pero que tal? Hola, aí está, porque a festa da Dorna deberías coñecer tamén. A festa da Dorna en Ribeira, das máis importantes. Non sei se é bien de interés turístico, pero debería ser. É bien de interés turístico. Sí, pois aí estamos, hai que ir a Ribeira tamén. Porque nos falta algo de Ribeira, non? De Ribeira xa foi a Xarda. Xa foi a xarda, Xa sí. foi a Xarda, moi ben. Vale, aí atés. Ben, terminamos o plato. Que bárbaro. Un cebola encurtida, Encurtida. curtímola nós, un porcentaje de auga e vinagre a partes iguales, e sal e azúcar. Entonces, eso, unha vez que ferve, metemos a cebola cortadiña e deixámola aí que macere hasta que colla este colorciño. Entonces, terminaríamoslo así, Rosita. decorando. Un pouco de cilantro tamén, Cilantro, aí fresco, está. Verde portugués. que nos vai dar o sabor. E, por último, Pouco de lima. un lima exprimida que lle vai dar ese toque de acidez tamén que Moi ben, que nada. E bonito. este sería o curry mariñeiro Moi bonito. de mexillóns de Boiro. A comer a calquera hora, mira, para almorzar incluso, Isto Pasar o vai día entrar con- en calor, de Algo. verdad. Sí, perfecto. Pois Desde nada. salir ao mar un pouquiño de curry, de mexillón, elixei, non sei se probalo, fíxete ben o que che digo. Eu creo que deberías, Creo que deberías, Entrar así por tamén mexillón, nos igual. dis o que che parece. Entrar no peixe por o mexillón non está mal, non? Ti que dis? Bueno, o mexillón sería o ouro negro, non, da ría tamén, non? Pasa cos produtos que hai abundancia e non teñen ese precio de mercado tan elevado, é como que está aí o mexillón e non lle damos o valor que debería. Mira o que se pode facer con el todo. Pode facer de todo, De todo. desde vapor, nesta salsa, fritos, en tartar, en escabeche, vamos, o mismo que fixamos ca xouga podría valer, é moi versátil o mexillón. Mira aí, xa se están lambendo todos, mira. E o co cilantro. Están aí esperando, non lle fales máis. Ponlle xa adiante, por favor. Dalle aí. Ela, aí o texto, que bonito. Vai sacando, vai sacando que nos papan. Mima. Cilantro. Ceboliña. Vale, que queres Mexillón. empezar por aquí, graciñas. Entón, canto dos que están aquí non estuveron nunca no Barbanza? A ver, xa estuvestes todos. Igual sodes todos dali. Non me conocedes, lo? Ou como é? Agora non vos conoce. Que eu estuve embarcado moito tempo. Entón casi non conozo a xente da terra, non és? Tú sí, tú conoces? Na película? Bueno, algunha. Que foi? Que foi arriba? Que non se me oe ou que? Non se me oe? Veña, pois xa están aí os mexillóns. Venga. Vamos alá, aí está dando un toquiño de lima, non? Sí, un toquiño. Toquiño de lima.
Aquí, bueno, neste plato o curry solta moitos aromas, é un plato que ten moitos sabores, non? Na boca vamos a transportarnos quizás a outro sitio. Moi ben, o curry tira pola bebida, e a lima tira pola bebida tamén, así que se está desatendidos que vos atendan. Viño que non falte na mesa. Era ben que non lle faltara tampouco ao mariñeiro, pero ninguén se acordou del, va? Xa está. Bueno, seguimos ca viaxe por Arousa Norte, xa, Onde nos vamos xa agora? recorremos 3 concellos, en cada un produto espectacular. Para onde imos agora? E agora vamos a terminar pois na Puebla, onde estamos nós tamén, e ali vamos a terminar. Entonces, o plato que vamos a facer son unhas fabas verdinas. Unhas faviñas, Unha fava verdina, unha fava que conxuga moi ben con todo o que sería produtos do mar, non? Unha fava que se deixa para eso. Vai botar unhas ameixiñas aí. Vamos a botar unhas ameixiñas, correcto. Ei. A ver si poñemos isto en ebullición. marcha. Entón, fava verdina con ameixa. Vale, Ameixa perfecto. da Pobra. Ameixa da Pobra, Ameixa da perfecto. Pobra. Como elaboramos este plato? Tú dirás. Temos a fava, deixámosla a remollo, como todos os produtos deste tipo secos, deixámosla a remollo unhas 12 horas. A hora da cocción, cocémola con alga guacame, para que tamén nos solte todo ese sabor na fava, non? Está cocido con guacame. Con guacame, sí, alga guacame. Temos la cocida e unha hora e 20 teríamos a fava, non? Unha fava moi tierna, non? Unha fava moi tierna e non perde a consistencia, non? Non se nos Está ben desfalla. enteiriña, está ben enteira, non? Aí non se desfixo nada. Efectivamente. Unha vez cocida, retiramos a alga, con ela facemos un triturado. Dentro do guiso tamén usamos unha ceboliña tierna para que tamén nos axude a engordar un pouco o que sería o guiso, non? Vale, engordar o guiso. O guiso, non. Xa non Bueno, necesitamos de si engordar comemos máis. todo isto tamén uns quiliños de máis, No, algunos lo precisamos. os vamos a sacar. Nada. Entonces, como terminaríamos o plato? Moi sencillo. Temos a fava quente en ebullición e meteríamos o que son as ameixas. Unha vez a ameixa abra, retiramos, non? O que abra moi pouquiño a Deixamos que botei a ameixa. A ameixa, nada, un pouquiño. Ameixa babosa, primeira calidad, espectacular. Claro. Nos non andamos con chiquitas. Nada, non. Aquí a temos. Ameixa babosa, aí a tes. Vamos a ver se isto nos empeza a ferver. Dios, esta xouviña que maneira de mirar ten a xouva, mira isto. Pensando isto, non? Enamorado da No. xouva. Para aí, Venga, vale. A nosa muller non hai unha copa vacía por aí para unha xente que ten aquí ten a polleta un pouco seca, alguén que vai vestido de rayas, non hai un non se deu por aludido, bueno. Entón que, vamos a familia. Que tal os mexillóns? Ben, eu vim por aí como moneaban coa cabeza, isto é que sí, isto é que sí. Moi ben, así me gusta. Xa está, xa con este todo mismo, está boa. Espectacular. Moi ben, mexillón. Non sei se probalo, xa tamén. Da igual, outro día. Entón, estamos coa fava. Estamos coa fava. Estamos esperando a ver se isto nos colle un poquinho de calor. Ajá. Aí estás tú aquí ao lado dos platos, Celo. Vamos a ir probar. Xa se foi o guadejeiro, va. Non, desa non, que escaralla os camiños. Non quero. Gracias. Venga, salud. Cuidado, que aproveite. Oh, Está rico, qué barbaridad, ¿no? qué barbaridad. Igual cos probas... Como mexillón, que é como mexillón, tú estás empeñado como peixe. Claro, deberías, non? Me parece tamén así un pouco de... Pues sácame aí, só, veña aquí. Pero comes aí xa, non? Xa aquí coa balba é todo chollo. A ver, veña, a ver, como... Atención, vou probar peixe. Me Non está sei se vendo... está moi picante, quizás non quixemos botarlle moito, pero sempre... Vou pulsar o sempre micro un colle, momento, non? va. Quieto aí tú. Isto non nos ha tentado, Eu non son de cuchara tampouco, non vas pensar que... Isto non é peixe, isto non sabe peixe. Non sabe peixe, Isto non? sabe moito Bueno, mellor que o peixe. Un copo Ten malo, así peixe. eses matices da salsa, non? Buah, que barbaridade. Entonces, Está buenísimo. Para ser peixe, o ese. vale, non sei. Espectacular. Non nada. Moi bo. Onde tiro con isto? Deixo por aquí. Isto non vai comer ninguén. Deixo por aquí, Fran. Sí, deixo por aí. Venga. Non nos...
Vale, Teño onde limparme. Bueno, igual, chupo os dedos e xa está. está fría. Mira unha cousiña, como van as fabas? Xa me vou... Quedou algunha xarda por aí? Algún... Vale, vamos a esperar a que terminen, bueno. Tú dalle, que eu estou servido xa, que eu Explicamos xa como teño... facemos e nada, faltanos que isto nos empeza a ferver, a ver si a Que cociña pasa, a cousiña non vai? nos empeza a dar calor. Non quenta ou como é? No, espera, Entón, é que se non canta non habrá ameixa, claro. Aí debería estar ahora. Aí estamos, tranquilos. Oh, como pica isto, joder que tira pola bebida ou non? Están servidos? É que non pase de sede, sede non. Fame podedes pasar, pero sede non, nunca. Vale? Moi bo viño do Barbanza tamén, E marchou, este home marchou. Iba a dicir que estaba bo o viño que fai, pero que pasou? Nada, van a ver si nos aquí funciona. axudan. Ao fin e ao cabo, o mellor era o fuego de sempre, non? Saltaron os plomos e non temos calor. A ver, A ver si non. aí, ao play, está se vendo todo por aquí, ves? Aí o das. Veña. Que pasou? Sin nervios, Vai haber ameixas, vai haber fabas, sin nervios. Vale, non vos tiredes a xente que non hai problema, que hai comida. Vale? Veña, aí estamos. Xa acabastes. Xa acabastes un mexillón. Pois non sei que dicirvos. Viñades con Jana. Bueno, moi ben. Perfecto, verdad? Vin aí esa cara, a min dame a clave de que efectivamente demos no clave. Moi ben. Pois aí estamos. Como é eso, Fran? Aquí estamos ainda, non? A ver si nos solucionan isto. Personal E kitchen. isto era conveniente que o tomáramos quente, non? A verdad, non? Sí. Si non nos van a abrir as ameixas tampouco, sí. Ese sería Meixa babosa de... da Puebla, a meixa da Puebla, sí. Sí, Xa estaríamos Meixa no último paso do recorrido, Sí, chegar a Padrón, sí. xa un plato contundente, non? Xa Sí, este é de segundo, non? Este xa o último sería, non? El ojo, tranquilos que ainda temos postre, Cuidado, non o esperaba, de verdad. Postre non esperaba por el. Pero hai postre tamén. Postre revestido a peixe, pero non é peixe. Quere ser peixe, pero non é, porque está revestido, sabes, parece só peixe. Non sei se me estou explicando, non me explico, non? Ven nunha lata de conserva, pero non é peixe. É como se fora un mexillón, non é? Pero non é mexillón, é postre. Non, va, nada. É iso que o mexillón tamén, como está este, podese tomar de postre tamén, Está riquísimo. Sí. Entón, temos unha cociña por aí... Dalle por aquí tamén. Que foi? Claro, non contacta o tema. Chan. Pois non sei, quedaremos sin probar o este, non? Espero que non. Non podemos, E se non, estades todos invitados a vir a calquera local da Arousa Norte. Sí. Que se non é esta, algo similar, Se non vai, o temos hai que ir alá, hai que ir a Barbanza e probar aquilo todo, porque, ois, pero a cociña non é do Barbanza, non é da Arousa Norte, vale? A cociña ven de fora, se non... Esta está ya, ¿no? Funciona. No, esa olla. Esta está calentando, ¿no? Bueno, pues lo abrimos. Está quentando o caso, mima. Entonces, perfecto. Está quentando o caso? Sí, así, botelle máximo, ¿no? Estábamos. Aí está, estamos aí, veña. Entonces, nada, pues vamos a ir pouquiño a pouco, así... A pouquiño pouco non, que non morremos de fame, a min abrimos un apetito o como se chama isto? Curry de mexillón, aí o tazo, mima. Vamos a ir poniendo lo que son as ameixas xa dentro da... Estamos te escoitando todo, Al final, estamos ao final, sí. Estamos oindo todo. Na salsa, ¿no? Quedaron. Salsa. Nada, mira, xa está empezando a ferver esto, ¿vale? Veña que Nada. subimos o calor. Vale. Igual é polo traxe tamén, pero Sí, subimos o fai calor. un pouquiño, non? Sí. Vale, recordovos, cocíamolas con algo de guacame, unha ceboliña, facíamos como unha especie de salsa verde triturando eso, vai nos aportar máis sabor marino, e o feito de ahora botarlle a ameixa, un pouquiño cabra solo, e vai nos dar ese yodo, non? Que Isto comes así, Fran, di, pódese comer así crudo, sí ou non? Pódese comer así crudo tamén. Cando a cousa é boa, cómese de calquera maneira, pero así mellor, con fava. Con faviña, como lle chamas? Verdina? Verdina, fava verdina, sí. É un tipo de fava que con Pequeniña. todos os produtos marinos pega moi ben, non? O sea, que ten un sabor moi especial, non?
faba verdina, non é do Barbanza tampouco. Pero bueno, podría darse tamén, igual que o cilantro, non? Podría Sí, darse. tamén, seguramente. Se o plantamos ali en calquera leira de Arousa Norte, Vou plantar un vamos. rianxo. O sea, este ano botou un rianxo. Pero non te confundas de cilantro, vale? Non, Porque de xa andas así un pouquiño perdido. Non, de cilantro non. Vou cultivar faba. Faba verdina, vale. Nada, vemos que está Chus, empezando está a chus, chus. ferver. Elo. Chus, venga. Sai, botaches as ameixas. Xa lle botamos as ameixas, nada. Necesitamos un pouquiño máis de caldo. E vamos emplatando xa. Wow. Temos a ameixa, vai sen casca xa. O que comen eles xa vai sen casca, non teñen que preocuparse. O que conseguimos tamén co triturado da alga, evitamos que nos quede un caldo moi líquido, non? Sabes, a espesura, non? Eliminamos toda a auga da cocción. Bueno, non toda, apartamos unha pouquiña porque ten moito sabor de cocela ca alga, non? E esa aproveitámola para facer ese triturado, despois non lle añadimos nada máis, simplemente ese. Hai expectación. Está aí a expectativa creada toda xa. Sería, vou poñendo a fava, así vai nos a axudar a que a ameixa... Xa abriu, xa. Sí, xa está abrindo. É unha aberta aí xa. Ela. Un poquinho de juguito, Ahí ya teníamos. Y ahora... Muy bien. Le recordamos que a las 8 comienza el show cooking de gastronomía de Matosinhos en el aula Grupo Cuevas. Juan, mentre non acabemos aquí non hai outro show cooking que vala. Venga, vamos alá. Bueno. Nada, moi pouquiño, que apenas abra, rejañando dente para arriba, biches. Parece que se quere revolver. Aí. Isto tamén o vou probar, Fran? Isto tamén o vou probar. Deberías tamén. Sí, eu creo que vou acabar probando un pouquiño de todo. Trouxemos bastante pota, entonces, e queredes ir a buscar algunha xente máis por aí que conozca... Non fai falta. Que conozca Arousa Norte, que quedou sin vir, pois tamén hai sitio. Se está bo, dou feito ben eu, sabes? Non pasa nada. Vale, vamos a poñer dúas ameixiñas máis. Vamos que abran perfectamente. Aí o tes. E agora o que van comer eles, botalle a salsiña por riba, botalle a fava, non? Sí, ahora aquí vamos a botar a fava, xa temos a meixa aberta. Aí está. Vale, déxame así un pouquiño. Ese para ti. Vamos así, salseamos. Moi ben. Mira, aí o tes. Que maravilla. Xa vai, tranquilos, tranquilo. Como se vades ao escenario non fai falta que non... Terminaríamos un pouquiño de codio, un ramallo de mar. Ramallo de mar. Sí. Esta alga que todos recoñecemos, non? Que están nas playas, bueno, cheas delas. Isto é un manjar maravilloso. Ese desperdicio, ninguén lle fai caso, mira ti. Poñémola en crudo, vale? Notar ese crujiente, o seu sabor mariño tamén, e terminaríamoslo desta maneira. Moi ben, aí temos. Ramallo de mar por riba das ameixas con verdina. Fava verdina da Puebla, o sea, fava verdina con ameixa babosa da Puebla. Agora fava tamén a cultivamos. Cunha salsa verde de guacame, por así chamalo, e terminamos co codium. Non hai por que acordarse de todo. Con tal de comelo e saborealo, como xa é suficiente, vale? E entonces, nada, vamos a terminar por aquí. Veña, xa vai. Aí. Ferve que te ferve. Xa estamos chegando ao final, dixemos que había postre, igual non me lo debín adiantar, pero bueno, tamén é para que deixedes un pouquiño de sitio, non? Ainda que para o postre sempre hai sitio, eso tamén é certo, non? Pero bueno, ainda non se acabou, despois desto ainda ven o postre, e tamén é un postre especial, así ten que ver co mar, pero non ten que ver, bueno, non sei se me explico, non? Ao fin e ao cabo é postre, que máis dá? É dulce, e xa está. Un máis de caldo, vale, para que vayan caldosiños. Aí estamos. Moi ben. E un plato contundente, non? Se vimos de facer ese camiño xa cansados, este plato para sentarnos e definitivamente descansar, non? A esa altura fai falta gasolina, xa, para chegar a Santiago, xa fai falta gasolina. Este é o menú homenaxe ao camiño Bo, vale? O camiño da orixe de Santiago que vai desde Corrubed hasta Santiago, vale?
Moi ben, si me gusta. Máis fabas, bótelle aí máis fabas. Nada, E nada. hai que probar, non? Hai que probar. Pilles vai a quente, non? Sería... Entón que? Eu tamén, vou probar eu tamén. Con permiso, non é de boa educación, pero de Rianxo moi educados non somos tampouco, Hai que botarlle máis caldiño aquí. Sí, 2, 3. Non vou dicir nada, non vou desvelar os aromas que se desfán aí contra este lado e despois contra o outro. É que despois ten este retrogusto todo que se vai pechar os olhos, non dais? Está no medio de ría, estás ahora mismo. Agora mesmo estou no medio de ría. Ten un sabor moi pronunciado ao mar, non? É o que queremos buscar, que sea mar en estado puro. Sí, señor. Estou de acordo completamente contigo. O sea que... Estou no medio da ría cunha adorna, un vaso de viño de Barbanza. Que máis? Súa definición de felicidade. Non hai outra. Creo que si dos 4 platos que presentamos, calquera deles representativos da comarca, este sería xa o culmen, non? Decir, aquí temos o mar, temos a ría da Arousa en todo o seu esplendor, non? Con eses sabores moi recoñecibles. Eso é todo o que quería dicir eu antes. Exactamente eso. Aí vai, xa empezamos. Aí está. Xente, xa non soy nada, nin murmullos, nin nada. Soy falar, non nada. Veña aí. Vale. Estas tamén. Estas hai que terminalas. A meixa, o codium. E xa estamos chegando ao final, non, Fran? Sí, con esto creo que fixemos un recorrido bastante bo, bonito, atractivo, que a xente que nos queira vir a visitar que sepa que na zona temos un produto maravilloso. Sin movernos de Ourense, recorremos toda a Arousa Norte, que é ao lado bo da ría da Arousa, teño que repetilo, porque é así. Se non fostes, tedes que ir, se fostes, tedes que volver. Vou parar porque se me está poñendo a boca solo con ver esto mi má. Aí estamos. Non vexo malas caras, moi ben, vexo... Teníamos os listos. Aí, aló. Moi ben. Pois, eso que vos decía, non? Que intentar transmitir o que cociñamos, o produto que temos, poñelo en valor en calquer establecemento de hostelería, restauración da Arousa Norte. Cada día estamos intentando, cociñeiros novos, poñer en valor o que é o produto, mezclando tradición e un poquinho de innovación, non? Pero saber que estamos aí, que estamos visibles e que non eres o único cociñeiro da Arousa Norte, ainda que eres o máis mellor, que é máis importante. Fran Lampón non é o único, hai xente que cociña todo isto, e máis, é mellor, hai que ir alá. Cociñeiros, cociñeiras de toda a vida, hai as casas de comidas, e despois estamos xa esta nova fornada que intentamos pois darlle un toquiño distinto a todo, pero exportando o noso produto, saber que temos este produto aquí e vendelo, non decir, coño, temos aquí a ría a metros. O sea, cunha forma sostible de pesca que nos poida chegar e que nos podamos con estes platos transmitir o que somos. E creo que con estes 4 elaboracións poderíamos estar ora en calquer ayuntamento de Arousa. Sí, estou de acordo contigo, estou como na casa ahora mesmo, estou, vamos, porque o pesquei eu, e sei como é. E sabes o que hai, sabes a calidad, non esperaba menos de ti, senón sabes que iría de volta, non? Hai confianza, mariñeiros do Arousa Norte hai confianza, son todos boa xente, bos cociñeiros, boa terra, bo viño, boa comida, bo postre, non había postre. Hai postre, creo que está aí, non? Creo que postre, por favor. Conxuga moito que sería Arousa Norte solo en tanto culturalmente, paisaxes que temos, o mar, e nesta feira Xantar, que é feira de turismo gastronómico, que escaparate para nós, que traer 4 dos produtos emblema, e que se sepa que ali tamén se cociña ben, rico, e sobre todo produto de calidad, que é o non sei se había algunha dúbida, pero despois desto creo que non queda ninguna. Queda vos sitio para postre ou non? Sí, o veña. Pois aí.
Pois o postre Non é cousa túa. non é cousa nosa, É cousa de Arousa Norte, é cousa de Barbanza. Vamos traer un postre que é tamén un homenaxe final á conserva do Barbanza. A que vos dicía antes, que vos dixo o alcalde tamén, que é un dos sitios máis importantes de Europa, o máis importante no tema da conserva. Ímolo servir, o postre, ímolo servir tamén nunha lata. Temos o postre xa por aí, nunha latiña de conservas, como homenaxeando esa industria importantísima da zona. Ti esperas por o postre ou non esperas por o postre? Ou xa te vas? Eu que me mandes, pero Eu mando te quedar. quédanos camiño de volta, temos que ir para o restaurante a traballar. Tens que seguir cociñando, E temos que seguir. En todo caso, eu pediría un aplauso para toda esta xente que cociñou aquí. Pola miña parte, darlle gracias aos alcaldes de Arousa Norte, coñecidos, por invitarme a participar, a cociñar e representar Arousa Norte. Para min é un orgullo tremendo. Eles sábenno, cando colaboro con eles, non hai mellor maneira para nós, cociñeiros, que transmitir o produto. Gracias a José, meu compañeiro tamén, gracias aos meus compañeiros que quedaron ao pé do cañón. E nada, estades invitados cando queirades a visitarnos calquera establecemento. Pero, Fran, eu convidaría aos señores alcaldes a que suban a fotografiarse co cociñeiro. Por favor, se son tan amables, faces unha foto aquí con este home que estuvo deixando xa piel aquí polo produto da terra. Así que se son tan amables, xa nos despedimos todos despois de comer o postre, claro. Que tal, Adolfo? Por diante, por aquí, por favor. Vou facer o de mestre de ceremonias. Creo que a foto é mellor por diante, efectivamente, aí o tes. Cuidado cos platos das xouvas, cuidado cos platos das xouvas. Encantado. Aí tes. Xarda, xouva. Venga. Tamén me poño eu, claro, como representante da pesca e da pesca de proximidade. Aí tes. Fantástico, moitas gracias. Veña, aí estamos. Graciñas. Estamos recollendo. Estades invitados a visitarnos, vale? Un placer. Non vos vaiades, non vos vaiades que hai postre. Levo falando do postre media hora, eu tamén me vou quedar un pouquiño a ver se isto é verdade ou non. Podo dicilo xa, en que consiste? Sí, díjolle xa, é un mexillón de chocolate. Mexillón de chocolate, non sei se ten mexillón ou non, pero ten forma de mexillón, ven nunha lata de conservas e é chocolate todo, de arriba a abajo. Entendido? O sea que, se vos queda viño, eu creo que mezcla moi ben tamén co viño blanco do Barbanza, o chocolate, para que non empapule, dalle para baixo aí, cálcalo co viño, e vai todo perfecto. Tamén, digamos, como un homenaxe final ao tema da conserva. Non sei se se dá o chocolate na Arousa Norte, non se dá o chocolate, a planta do cacao ainda non se dá. Bueno, xa se dará, xunto coas fabas que vou plantar eu, máis o outro que xa non me acordo que tamén iba a plantar, cilantro, tamén iba a plantar cilantro. Teremos o ano que ven, tenemos cilantro da casa, fabas da casa e chocolate da casa. Aí tes. Que aproveite, moitas gracias e a disfrutar. Esperamos vervos en Arousa Norte, vale? En calquera dos concellos, non somos celosos, vale? Apaga o micro.